Da xentiña. Hoxe temos connosco unhas bandas que aínda nunca estiveran en Gueceta Música. Non volo perdades. Dentro sumario. Que pasa? Hoxe traemos tralla. Veñen os Bule cos seus sons do estoupido musical do 77. Tamén temos os Tecor Societario, Celtic Punk dende Compostela. Comezamos. Tras tantos meses de incertezas e supresión de concertos, por fin o noso compañeiro Daniel puido estar coa banda compostelá Tecor Societario. Quedades con eles para coñecer, entre outras cousiñas, como está a ser a xira do seu último traballo, Caza Maior. Hola, que tal? Estamos aquí con catro membros de Tecor Societario, a ver si lembro os nomes, son o Xavi, mailo Ciprián, o Ares e o Marcos, unha banda de punk folk de Compostela que vén deste tempo de pandemia, de tempo sen tocar, pois para nós a presentarnos o seu primeiro disco, penso que é Caza Maior, non? Levades tempo sen tocar, non, Xavi? Bueno, ahora xa levades uns boliños, non? Ahora, como? Cóntanos un pouco. Sí, bueno, levábamos bastante tempo sin tocar. Xusto cando íbamos volver aos escenarios, nós somos seis, pois tivemos catro positivos en COVID o día antes do Rock in Rian, e entón non volvimos tocar hasta bueno, hasta o ano pasado, hasta finais do ano pasado. E agora, como dis, pois sí que empezamos a facer así bastantes concertos. Tuvemos tamén que adialos polo tema a complicación da situación. E bueno, e ahora esperamos que todo vaia ben e seguir por aí xirando por Galiza con Bule e máis hoxe con Keltoi. Sí, porque íbamos preguntar iso, non? Porque dos concertos que falabas que tiñades para xaneiro, bueno, algúns incluso en febreiro, que se tiveron que adiar por estas novas restriccións, eran con Bule, non? Porque estades, a xira tiñádela montada con esta banda, non? Sí, nós somos amigos desde sempre, eu conózos porque fomos ao mismo instituto en Pontedeume, incluso tocamos xuntos, entón decidimos, pois xa que é complicado agora montar bolos, pois ir os dous, entre amigos sempre saen mellor as cousas. Moi ben, xa vos digo, para nós é a presentación de Caza Maior, porque aínda non o escoitamos ao vivo, contáronos un pouco deste traballo, que coñecíamos aqueles temas, non? Aquel, non sei como chamar, aquel EP, aquelas cancións soltas que viñan ao comezo, de que vai Caza Maior? Pois Caza Maior sigue un pouco a liña anterior. Nos antes de tocar, sequera, pois gravamos o EP ese, logo empezamos a facer concertos, fixemos un parón e logo veu o COVID, non? Entonces tiñamos a idea de presentalo bastante antes. Mais o que hai son oito temas, cinco son nosos e tres son cancións tradicionais que bueno, pois adaptamos ao estilo que facemos nós, ou que incluso, por exemplo, esta de a de Na beira do mar, que lle mudamos a letra, adaptando tamén un tema de Escacha ao galego, a por ellos, non? Un tema mítico que sempre nos gustou moito e dixemos, bueno, pois vamos facer iso, porque é tamén un pouco unha idea que temos, non? De darlle así unha volta á música tradicional, sobre todo no tema das letras, e que falen un pouco das cousas que nos preocupan a nós máis e que creemos que merecen que se conten. Últimas sereas estás zoando, as bellas chemineas xa sen fumo, as batallas eran certas e xa non queda futuro. Ui, xa non queda futuro. Ui, xa non queda futuro. Os rumores eran certos e xa non queda futuro. Na beira, na beira do mar había unha barquiña e agora non está, e agora non está, e agora non está. Na beira, na beira do mar. Nada vas facer falando, me sempre xa ti colgado. Arde a rúa voan pedras do camiño fai andando. Cando fala Xavi de música tradicional, falas de temas tradicionais galegos, non? Pregúntocho porque, bueno, sabedes, non, que outros grupos que tiraban por este punk folk no país, tipo Motor Perkins ou Fal Perkins no seu momento, foron máis a traer ao galego temas dos clásicos do folclore irlandés que xa tocaban bandas de punk folk irlandesas. Vos ides por ese outro camiño, non, de meter a música do país cara ao rejo do punk folk. Neste disco sí. No primeiro disco tiñamos dous temas nosos e un que era unha versión dunha canción irlandesa que se chama I Wish I Was Back Home in Derry. Pero desta vez decidimos xa pois montar eses temas e adaptalos, non? E é un pouco unha liña que eu creo que pensamos seguir agora, e xa temos pois máis adaptacións feitas. Hoxe temos tamén pensado tocar cancións tamén tradicionais galegas que non están no CD, non? Yo. Tampouco non temos unha restricción clara porque de No, feito no. en directo facemos un par de temas que non son punk de outros lado, un do outro lado do estado, outro que non é nin punk internacional e bueno, non hai tampouco unha restricción clara de que vamos facer exactamente isto. É algo un pouquiño aberto. Xa, pero decía, no, preguntaba algo Ciprián precisamente porque me parecía, quero dicir, parecíame raro que non houbese grupos que fixesen iso quero dicir, xa non hai moitas bandas de punk folk no país cando tendo tanta potencia tradicional que non se tirase por aí, de feito, a xente que chegaba a punk folk chegaba dende o punk e non dende o folk, no? Parecíame raro, non digo por restringir ni moitísimo menos, no? Pero parecíame raro que non houbese unha banda que dixese, coño, vamos a coller 5 ou 6 temas, como fixo agora tamén os Bastards on Parade, quero dicir, levar a música do país cara ao punk, non? Sí, por aquí a línea principal sí que é esa, tirar por ese lado e o grupo montouse por dúas partes, unha punk e outra do gaiteiro Iago, que é o folky, e sí que evidentemente xa controlaban moito de música tradicional e de punk e era unilo simplemente, pero non, a ver, non, como que decía antes, non hai unha restricción hai esa idea, pero non unha restricción. Claro, porque contan con un gaiteiro que ten experiencia no mundo tradicional, tamén cun acordeonista como é o Roy, cun pasado un pasado importantísimo en Quempallou, iso tamén ten, claro, ten moito peso tradicional na banda, non? A pesar de que haxa tamén o peso punk, lóxico, non? Ten. E bueno, vamos a ver, aquí hai somos casi tres e tres, non? Vamos a ver, tres que queremos leña, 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 leña e outros tres, bueno, esta melodía quedaba máis bonita, tal. Hai a dualidade aí. Pero levádelo ben, non hai pelexas, non manda os folkis nin os punkis, chegades a un No, chegades a un acordo, non? Aos seis nos gusta o mismo. Ben, temos iso gustos bastante compatibles e comunes, entón, pasamos ben. Cazamayor, o tonto xa ten, que, 2 ou 3 anos, 3 anos casi, non? Dous ten. Pois dá vergonza dicilo, pero sí. Claro. Nós gravámoslo a finais do, bueno, ao principios do 2020, non? Cando foron a restricción xusto. Sí. No 19, non? Empezamos a preparalo un polín antes do 2020, empezamos a preparalo xa no 2019. Fomos grabando a pouquiños e mesturando e máis ou menos rematáramos na por a primavera do 2020, o que pasa que non tiña moito sentido sacalo. Bueno, rematamos antes. Nós tiñamos pensado sacalo antes, Xa. pero por exemplo, as voces eu lémbrome de gravalas a semana antes de que pecharan todo. E de feito estaba algo jodido da garganta e dixen, bueno, a ver, tampouco pasa nada, joder, non sei se chamar ao tipo e dicirlle vamos a semana que vén, hostia, que pa esto sempre va a haber tempo. Menos mal que me recuperei un pouco e que ao final gravamos, pero bueno, sí, sí. E claro, sendo, aínda que xa é un disco que ten tempo, pero está pouco movido, non podemos preguntarvos por traballos novos. Que a idea que tedes é, aínda non, xirar con Caza Maior un tempo, ou eses temas novos que decides que ides meténdose no directo, hai xa algunha idea de igual gravar, non gravar? A idea, bueno, temos que discutila A idea está, aí, ¿no? pero eu creo que está bastante claro que vamos facer en breves un disco curto, Ajá. Temático de adaptación de temas tradicionais galegos, así o rollo punk, mudaos as letras. O certo é que temos tamén cancións propias novas e eso, pero estamos esperando, bueno, principalmente ahora centrados en tocar, e cando se pare un pouco e teñamos así un poquiño máis de tempo, acabar de darlles aí unhas voltiñas a unhos temas que algúns xa os estamos introducindo ahora ao vivo e gravar canto se poida para seguir dándolle un pouquiño de frescura aí ao tema, tamén por nós, non? Porque igual para alguén dice, hostia, pois este tema nunca o escoitara, pero nós a verdade é que os escoitamos moitas veces. Ahora temos moitas ganas de tocar esto porque coño, levamos tempo con el grabado Claro. Coño, a ver, tocar, aínda que gravemos eso non é editalo xa, o que queremos é esto, darlle caña ao que temos. É que é unha situación na que están todas as bandas do país, quero dicir, bandas co que falamos son moitas que che din, claro, que gravamos no 19 e o disco ten 3 anos e tocámoslo 2 ou 3 veces, claro, e tamén dá pena porque tamén hai un investimento de cartos detrás, quero dicir, non é. Non caen do ceo os discos e vaya, non? Entón, bueno, está iso así. Non sei se queredes contarnos algo máis, decir algo máis ou... Non sei, así en xeral, sobre a situación da sequía. Pode ser, eu non vou preguntar. Din na SER que non hai que caer no alarmismo. Pois é unha historia que alguén me contou que pasou nun camiño de aldea. Hai xa ben anos cando comezou a longa noite de pedra. Foise no pico da persecuto cando os corvos de azul voaban de casa en casa estendendo terror pra que ninguén se queixara. Mas un día pola mañá un corvo falou de baixo, un corvo pardo que ía zapatados que te tivo que achantar. De como colleste ese nome de Tecor Societario? Bueno, para que non saiba, os tecores societarios son esas sociedades de cazadores que hai, non, polas aldeas, que son os que organizan os coutos de caza, non, por aí. De onde vos sae ese nome? Pois a coña foi que nós, ao principio, cando montamos a banda, íbamos a ensayar a unha asociación de veciños en Verdía, que é unha aldea que está dentro do concello de Compostela, a 10 minutos en carro, non? Entón, pois quedábamos todos pa compartir e ir alí con un coche só, non? Vas falando as míticas tonterías de como lle chamábamos a un grupo, todos os nomes eran horribles, non? Entonces, a mítica chuvia de ideas aí parida do que vas vendo, sinal de tráfico, tal. Saltou a min a tecla e dixen, hostia, pois eu teño unha amiga que para outro grupo se lle ocurrira o nome de Tecor Societario. Vou a chamar e si eles non o colleron, pídolle o nome. E me dixo, vale, eu douche o nome, pero nunca digas quen son. Así que... Pero bueno, a nós nos quedou e a verdad que nos mola. Sí. Bueno, pois xa sabedes, o único tecor societario bo probablemente que haxa no país, creación anónima, que non vamos a ver quen foi esa persoa que deu o nome, pero bueno, ben posto está, e nada, quedades cun tema ao vivo do tecor societario. Compañeiro Daniel, de vida innumerable, como os astros do ceo e os camiños do mar, na tenebrosa noite da patria inabitábel, debemos ter un recordo como unha luz al bar. A ti falou Daniel, morto lonxe da terra, es noso e a túa luz, a luma escuridad que nos deixou a historia de 3 anos de guerra, onde os lobos mataron a luz e a libertad. Compañeiro Daniel, as pistolas sonaban e loitaron cunetas con sangue loitador. As pistolas sonaban e os bandidos berraban a terrible vitoria do odio e do terror. E ti fuxeste lonxe, predicar no deserto, perderdes un exército que te jamais lutou. E morriches un día sin ter ese entreaberto o camiño da volta que a túa alma soñou. Pro da patria batida e do pobo explotado, nacimos no das fillas da morte do triste, percurando furiosa vinganza e novo estado, e unha rubral volada sin cabo nin comén. E a ti, bo compañeiro, do furacán Areide matou desesperado na outra banda do mar. Prométemos a terra dunha Galiza ceibe, na terra dos teus osos. Onde teñen que estar. Prometemos a terra dunha Galiza vive frente aos teus osos onde teñen que estar. Prometemos a terra dunha Galiza vive frente aos teus osos onde teñen que estar. Prometemos a terra dunha Galiza vive frente aos teus osos onde teñen que estar. Prometemos a terra dunha Galiza vive frente aos teus osos onde teñen que estar. ¡Vamos aí, hostia! Pois durante este mes, os Tecor máis os Bule andan a compartir escenario. Así pois, seguimos co punk ás voltas. Quedades con Daniel para coñecer un poquiño máis desta banda eumesa. Hola, boa, estamos aquí cos catro membros de Bule, unha banda de punk clásico. Estamos co Adrián, co Getu, co Óscar e mailo Pablo. Bueno, vamos a preguntar, como estamos preguntando de principio a todas as bandas, despois deste tempo de medio parón que tivemos pola pandemia, vos xa tocastes algún, no? Hubo algún concerto, que tal este retomar, esta volta aos escenarios? Pois a verdade que a volver a comezar moi ben. Tiñamos moitas ganas. A xente parece que tamén ten ganas de concertos, de volver a poder pois gozar da música ao vivo e bueno, estamos intentando aproveitar, pero sí que é certo que se pasaron momentos duros, sobre todo para a xente que traballa pois no espectáculo, claro, e demais, e ben, pois pensamos que agora pois hai que aproveitar o que se poida e mentres non nos fechen de novo, a ver. Bueno, malo será, non? Malo será. Pero, bueno, Bule, pa quen non os coñeza, é unha banda, xa vos dicía, de punk que tiran moito polo punk clásico. Se entrades nas redes sociais, mirades, non, unha descripción que fan eles mesmos da banda, pois apuntan a bandas como as Undertones para, bueno, como referentes deles, e que a banda nace un pouco como homenaxe aos 40 anos, non, que se deron no 17, non, daquel estourido punk do 1977. Contádenos un pouco, entón, como é o xérmolo do grupo? O sea, nacedes, como nace Bule, non? Casi era mellor que falasen eles. Pois que falen, que entrei, entrei máis tarde. Eu Dalle aí, Getu. Eu, a ver, non sei. A ver, no, naceu como tres colegas que estiveron aí no local e dicir, pois bueno, vamos coller e facer como un grupo, pois lembrándonos daquela explosión do punk do 77, foi como naceu Bule. Logo uniuse Óscar con nós, e nada máis, non sei, que máis contar. Bueno, levades xa, bueno, ahora xa 4 ou 5 anos, non, funcionando como banda, e tedes, que saibamos nós, un par de EPs propios, non, que son, primeiro foi aquelas cancións, e despois foi Cando nos volvemos ver. Bueno, a xente están en internet, a xente pode escoitar a música, non, sin ningún problema, que non coñeza a Bule, entre vai aí a picar no, non sei, no YouTube ou onde teñades cancións, que vai a topar, non? Por onde vai a música as cancións de Bule? O principal era eso, buscar o espírito e máis incluso o son daquelas bandas que fixeron nacer o punk. E dentro delas, pois tampouco podemos evitar que cousas que se fan agora tamén non nos influencien e tal. O que hai son letras en galego, falar das cousas que nos gustan e a veces temos a conversa de que a veces hai como certos tabús á hora de que dis que fas punk ou calquer cousa, se falar de temas de amor ou de falar según a perspectiva que lle poñas, ti podes falar do que queiras nunha canción. E nós falamos, pois, do que nos pasa a nós, de historias que nos inventamos ou de obsesións, como pode ser o cine. Claro. E dentro das cancións, pois, pode haber un tema que se lembre dentro da mesma canción aos Clash ou unha banda que me descubriron eles que se chama Radio 77, por exemplo, que é un referente para eles e agora para min, ou calquer outra cousa que nos momentos nos chamase a atención. Esas bandas que dis agora, non tanto os Clash, que tamén un pouco, Radio 77, Undertones, son bandas que son bandas punk, pero que non están nese punk anti todo e tal, sino que tiñan tamén composicións de amor ou non sei, ou meténdose co primo, non? Como os Undertones. E quero dicir, e vos tamén tirades un pouco por aí, non? E referencias cinematográficas que apuntabas ti, Óscar, quero dicir, de algunha maneira ampliades un pouco, non, o abano, que a veces o punk queda como un pouco restrinxido a protesta, non? E vos levades o punk un pouco máis na temática das letras a outros por outros camiños, non? Sí, eu creo que debería responder Pablo, pero porque escribe bastante el. Pero outra das cousas que ten é que eu creo que se pode falar de as cousas que pasan e facer unha crítica dende unha letra dunha persoa en específica ou un tema ou mismo unha película que viche que te influenciou sobre eso e non falo de posicionarte en nada, pero sigue sendo política igualmente, xa simplemente todos sabemos cantar na nosa lingua xa é posicionarte políticamente. Sí. Entonces non creo que tampouco. É máis, as bandas que nos escoitamos non todas, e que vos escoitades ou calquera escoita, non todas as bandas de punk é todo sempre o mismo discurso. O mensaje sí, pero o discurso non, o rollo non creo que sea sempre así. E bandas que escoitamos nós de, pois eu que sei, o mismo Rudy ou que viñamos escoitando no coche e tal, pois teñen ese mensaje con cosas que lles pasaban a eles aí. Ajá. Bueno, tamén despois Bule aparecen no EP e no documentario de Semente de Berrar, nun un traballo que se fixo pois percorrendo un pouco pois a historia deste estilo de música no país. Cóntanos, Pablo, como chegastes a como contactaron con vos ou non sei se incluso tedes formades parte do proxecto inicial ou como naceu iso? Pois foi eles puxéronse en contacto con nós, porque, bueno, comentaronos a idea de que estaban a buscar, pois iso, iban a producir o documentario contando, pois recollendo testemuñas de persoeiros importantes que nós consideramos importantes na historia do punk aquí na Galiza. E para apoiar o proxecto, que se fixo un crowdfunding e demais, pois dixéronnos que, home, pois que lles gustaría contar con Bule para aportar unha canción. E como son 40 anos, pois ese EP recolle catro temas, unha banda de cada década, digamos. Entón está Soak, logo está Samesugas, Postmortem e contactaron con Bule para que participáramos. Case nada, non? Case nada, compartir sí. aí o EP con A esas verdade bandazas. Que, sí, que son, pois, bueno, nos temos percorrido o país para ir a ver concertos de Soak, que Samesugas o mesmo Postmortem, todas as bandas esas que participan, a verdade é que pois sempre fomos aos seus bolos e os seguimos. Claro. Entón, bueno, pois sí que nos fixo moita ilusión e por suposto pois quixemos participar e de aí saíu Boas Vibracións para ese proxecto e estamos contentos. Boas Vibracións do que tedes aparte agora o videoclip, non? Saído hai pouquiño, penso que hai un mes ou así, non andaba polas redes o videoclip. É o primeiro clip que facedes ou xa había algún outro dos outros EPs anteriores? Temos outros tamén, sí, fixéramos un con aquelas cancións, temos algún máis de cando nos volvemos ver. Intentamos, bueno, somos moito de tamén do faino ti mesmo, intentamos cando temos tempo, pois sabemos que hoxe en día a xente adoita pois escoitar máis ben a través das redes e seguir as bandas así, entón intentamos adaptarnos, hai que andar cos tempos, non? Entón, pois sí, intentamos sacar algúns vídeos, o último que sacamos foi o de Boas Vibracións, que fixemos pois recopilando vídeos da época sobre o selo Good Vibrations de Irlanda e demais. Estamos moi contentos. De feito, esta semana pois contactáronos de feito Terry Hooley, que foi o que fundou o selo, que lle dixo que lle encantara o vídeo. Tamén Brian Young de Rudi, bueno, estamos, pois, fíxonos ilusión, a verdade, que lles chegara a canción e que lles gustase. Xuventude crúa. Ás veces parece que hai certos estilos, e o punk é un deles, que as bandas aquí no país, o circuito é relativamente pequeno, aínda que non é, leva moitos anos e é potente, está Vigo, está Lalín, hai outros sitios, e Pontedeume, por exemplo, tamén é un sitio que sempre foi con moito tirón, pero que ás veces parece que eso, que chega o recoñecemento dende Irlanda, non? E non chega dende aquí. Vos tedes esa sensación de que ás veces parece que, non digo que vos fagan máis caso fora, pero sí que parece que o traballo chega con certa máis facilidade a veces ao mellor a Irlanda que non sei, que a Ourense, por poñer un exemplo. Non sei que opinades. Bueno, supoño Déixate a ti o marrón, Pablo. Déixate a ti o marrón. No, non pasa nada. Penso que cada un terá a súa opinión. Sí que é certo que ás veces acontece iso, sí, moitas veces, que casi somos tes como que ser profeta fora para que despois non ser profeta na túa propia terra, digamos. Pero alén diso tampouco penso, nós facemos o proxecto, temos Bule porque para nós é o noso xeito de vivir, este, digamos, o movimento, non? Sentímonos identificados con iso, pasámolo ben. E logo todo o que veña maiores, de xente que o comparta, que nos chaman a tocar aquí ou con bandas que nos gustan, para nós é un agasallo, é pasalo ben, é a nosa maneira de gozar, entón evidentemente estamos moi contentos con iso. Que sí que é certo que ao mellor falta difusión ou non sei, pois posiblemente máis ao mellor cantando en galego, ademais, bueno, vos sabedes ademais sí, o que hai, claro. O que hai. Entón, claro, todo este para nós é de agradecer todo o traballo que se fai altruistamente, ao final, sí, claro. Que eu penso que é o que nos dá forza como tamén como escena. E bueno, decíamos que tiñan, bueno, teñen dous EPs propios e colaboración neste que se sacou, non, para Semente de Berrar. É certo, como apuntaba Pablo, que hoxe en día van moitos tiros por un tema con videoclip e tal, non? Pero así que somos un pouco máis veteráns, botamos en falta os discos longos. Entón, a pregunta obligada, vai haber LP, vai haber disco grande de Bule, hai algo aí, non? Que nos podedes contar ao respecto? Sí, bueno, eso, sí, vai haber e posiblemente tratemos de entrar a gravalo a final de ano. Ajá. E é que a verdade é que cando foi o de empezar ca banda e tal, nos facía moita ilusión o tema hasta o extremo de como se facían as cousas antes, de que eran singles Sí. E non só, non por darlle importancia máis a unhas cancións que a outras, senón porque era eso máis sinxelo, claro. Que chegase e tal, ou que puxeran na radio e tal, e por nós mesmos. Ao final, é o que dice Pablo, hai unha cousa que é que non temos un montón de difusión porque tampouco nos metimos con ninguén a que nos leve, nin nada. Nos gusta facer as cousas nós e que cheguemos onde cheguemos. Non rehusamos, por exemplo, dos festivais que xa os fixemos, pero ao final, non sei, traballamos de outra forma, nos gusta a sala, nos gusta eso. E o do traballo longo, claro, nos temos aí as cancións e dicimos hai que sacar, hai que sacalas. Hai que sacalas. Pero non sei, unha reflexión persoal, pero tamén as bandas que montan así o seu proxecto, é dicir, bueno, facémolo nós, vamos pouco a pouco, ao final son as que tamén duran 25 e 30 anos no país, quero dicir, hai, se pensas en calquera grupo destes que leva toda a vida tocando, en xeral son grupos que sempre o fixeron así, quero dicir que igual a escolla que facedes é a correcta, quero dicir, si pretendes, bueno, pois estar tempo tocando, non sei que pensas. É que tampouco é unha, non sei, non é como que pensamos todos igual sobre iso, sabes? No, claro que nos gustaría aos catro poder traballar de isto solo e tal, pero todos temos os nosos traballos. Sí. Irreal totalmente poder vivir da banda e máis co palo este que se acaba de 2 anos matándonos sin concertos e Non sei, tamén o disfrutamos así, nin tan siquera é a primeira banda na que todavía tes aquela ilusión dos 16 sobre que todo é super grande, no, cada momento pequeno é gigante para nós, o compartir o momento, aínda que sea moi cliché, o rollo de ir na furgoneta, chegar e tal, o día seguinte estar destrozado, toco aquí, hai que darlo todo outra vez. Claro. Joder, eso é a eso é o espírito, no, que vos move tamén, no? Claro. Bueno, pois máis nada, que van, bueno, dentro pouquiño subir aquí ao escenario, non sei se queredes vos engadir algo máis, dicir algunha outra cousa. Que nos fale un pouco Adrián, que non falou nada. De palabra, non teño facilidade de palabra. Algo dirás, Adrián. Pouco teño que decir, nada, non, sobre todo o que dixo Óscar, non estamos con isto porque vamos de sempre tocando e non podemos pasar sin isto. Non vale parar. Non vale parar. Non vale. Bueno, pois eu penso que decir que non vale parar é boa despedida, non para isto, certo, non vale parar. Bueno, quedades cun temiña de Bule aquí ao vivo. Veña, ata loguiño. Saúde. Ahora mellor, ahora Non vale parar. Ai, ai, que facía falta. Xace nunha casa espida na súa cama, que cambiou as sabas de Merele. Ninguén sabe nada, coqueteos coa mafia, co presidente FBI. Demasiado glamour, hey. Balboas en Hollywood, sempre desexada a frescora da pantalla, cantando cumpleanos feliz. A rapazada para na súa beleza e fama, barbitúricos para dormir, enganchan a Marilyn. Demasiado glamour, Balboas en Hollywood, Hollywood. Sen ser a nena de papá, prodixio en Sunset Boulevard, gloria en copas de champán, morténdose de puta. Sen ser a nena de papá, prodixio en Sunset Boulevard, gloria en copas de champán, morténdose de puta. En Hollywood Boulevard. Dame máis baixo aquí. En Hollywood Boulevard. Marilyn, Marilyn. E para a despedida mudamos un pouco de estilo. Quedamos co novo da banda da Loba, Tribo. Single que é adianto do que vai ser o seu próximo disco, Xabón de Lagarta. Bandoleiras do país. Bandoleiras do.